Ahora sí, voltamos a ese derbi cullardense, ese partido xogado onte pola mañá en Tarrío ás 12:15 e que enfrontou a Culleredo e Olímpico B. Como dicíamos, comenzaban adiantándose no marcador o Olímpico B que chegaba con ese 0-2 a prácticamente o remate do partido, pero que en dúas xogadas o Culleredo foi quen de empatar o encontro. Xa na derradeira xornada, penalti a prol do Olímpico B que non se materializaba, foi parado polo porteiro cullardense, polo porteiro local e polo tanto ao final houbo ese reparto de puntos que non sei se deixaban contentos a uns e a outros. Imos agora a escutar ao que nos comentaban xogadores de un e de outro equipo. En primeiro lugar, escuitamos o que nos falaba Miguel Alonso, xogador do Culleredo. Miki. Sí, la verdad que bueno, empezamos mal el partido, dos jugadas así muy rápidas que nos meten temprano, pero no dejamos de creer y al final, a los minutos finales, bueno, conseguimos pelearlo, un derbi siempre duro, la verdad que son rivales duros y bueno, estamos ahí arriba los dos, peleando por el playoff, por ascender y es lo que es el objetivo. Pensas que ese resultado, ese 0-2 na vosa contra era injusto? Sí, a ver, al final vienen dos goles muy tempraneros, no generan mucho más. Yo creo que un empate resume bien el partido. Dominamos, pero tuvimos esa flojera los primeros minutos que conseguimos, pues eso, con confianza y creer, levantarlos al final de todo. Bueno, xa, o comentábamos antes, esa xogada xa prácticamente no descanso, prácticamente no co partido rematado, ese penalti que me decías ti, bueno, dubidoso, sí, ¿no? Para mí tenemos una falta previa de ellos que no la pita, luego el penalti pita un penalti que me hacen falta a mí, bueno, se puede pitar, yo creo que no es penalti, no pasa nada, al final salió bien la cosa, que lo falló y ya está. Eso quería decir, ¿no? Que bueno, que en una xogada en la que parecía que volvía a perderse todo, al final un puntiño rescatado. Sí, al final conseguimos un punto y bueno, llevamos 5 o 6 partidos ya sin perder y queremos seguir así. A ver si la semana que viene en Curtis vamos a sumar otra vez de 3 en 3 y a ello vamos. Bueno, falábamos a semana pasada que o derbi era o desta xornada e bueno, al final o partido foi intenso. Sí, hubo ahí un poquito de tangana y tal, pero sí, el derbi real es contra el Olímpico, siempre lo fue. Bueno, pues enhoraboa por este puntiño salvado in extremis máis sorte e sobre todo que sexa máis tranquilo o seguinte encontro. Sí, bueno, muchas gracias. Gracias a ti. O partido apaixoante ata ese minuto final, de feito xa chegaban eses 2 goles do Culleredo no tempo de desconto. E o Olímpico B, que xa prácticamente estaba celebrando na victoria, no final rasca un punto de Tarrío que de momento si lle permite ascender unha posición na clasificación. Imos agora a escutar o que nos comentaba unha vez rematado o encontro un xogador do filial do Olímpico B, precisamente o autor do primeiro gol, Raúl de la Iglesia. Rulo. Sí, empezamos moi ben a primeira parte, a medida do partido o partido foi igualándose, pero xa tiñamos unha renta de 2 goles e ao final, 2 xogadas aisladas, metenos 2 goles, non hai moito que decir, darlle enhoraboa, é a que hai, é o fútbol así, un día para nós e un día para eles. Bueno, parecía que o partido estaba claramente decantado, como dicíamos antes ao vosso favor, parecía que o Olímpico B ia levar os 3 puntos, ao final escapáronse, aínda que xa na última xogada tamén houve aí unha ocasión, un penalti. Sí, nos confiamos en Otero, tivo mala sorte que yo parou e non pasa nada. Se o tirara outro fallar, non ia pasar nada, somos un equipo e se falla un, fallamos todos. O sea que non pasa nada. Tivo as ganas de tiralo, fallou, non pasa nada, seguimos aí vivos na pelea e xa está. Nos, para a semana que ven hai que ganar e listos. Damos entón por bo empate, porque imaginaba que claro, este resultado non lle viña ben a ninguno deles. Nos, non, estaban detrás nos e nos necesitábamos ganales tamén e ao final pode ser o resultado merecido, ainda que para min non, pero bueno, ainda máis tendo unha renta de 2 goles que te metan no 88 no 95, por decirte un exemplo, e encima fallando un penalti no 95 para metelo 2-3. É fútbol, é aquí hai que aprender dos errores, xa está, seguir preparando partidos e a ver se nos metemos no playoff e a poder loitar arriba cos que están arriba. Deixas empatar, como dicíamos antes, nas últimas xogadas, que foi quizáis un exceso de confianza, relaxouse o equipo. Xa casi que estábamos celebrando a victoria e ao final, como lles digo eu sempre, como digo o entrenador, o fútbol é hasta o último minuto. Metente o 2-1 e ao final eles van ir para arriba, se ti non estás atento, metente o 2-2 e xa está, acabou, un día máis
é un día menos, e xa está, un partido menos para acabar. E un puntiño para cada equipo, agora xa a pensar no seguinte rival. Xa está, a vivir, disfrutar do domingo ca familia, o sábado que ven o domingo día que xogamos, a ganar, que xogamos contra un rival directo tamén, e listo, perfecto. Bueno, pues nada, moitísimas gracias como sempre por atendernos e sorte nos seguintes encontros. Gracias a ti. Gracias.